liberdade non é algo que debe titelarse, senón que debe vivirse, e incluso non cabe duda que defenderse, pero non desde o control dunha legislación ou desde o control dun decreto. É un xeito de vivir, é unha forma, é algo que realmente vai consustancial á existencia das persoas. Temos o caso, por exemplo, desa famosa lei antiterrorista. A primeira pregunta é: que é un terrorista? Alguén que molesta? Alguén que realmente pon en dúbida a evolución necesaria popular que debería ter unha sociedade para conquistar a súa soberanía, e por iso hai que pagar cadea, e por iso hai que pagar peaxe? Esa é realmente a invocación que se fai e a acusación que se fai para decir terrorista? Por que a liberdade do pensamento ten que ter coutos e ten que estar acoutada? Eu, realmente, estou totalmente consonte e de acordo co plantexamento da autodeterminación da soberanía dos povos, e non son un terrorista. Se de alguna maneira así me queren chamar, ese é un problema de interpretación de quen me observa e de quen me titela, que eu non me deixo, porque eu resístome totalmente a esa titulación, e resístome totalmente a que de alguna maneira teña que dar os pasos que a eles lle convén. Recordo unha maravillosa entrevista co seu comandante Marcos, en donde dicíame: «Sabe vos que el mundo está lleno de loros, pero los más importantes son los piratas». E non cabe duda de que os piratas, sendo cada vez máis piratas, pero cada vez menos, están de alguna maneira intentando controlar un mundo que, ao fin e ao cabo, non fai máis que dar unha volta ao día proclamando a liberdade e a soberanía de todos os povos. Realmente, todas as persoas consontes e que crean nese plantexamento, tanto dá que nos chamen terroristas como que non, porque algún día estaremos nas prazas liberadas. Ton message à la grande eau, c'est la trajectoire de la course à l'instantané, le velours, même s'il ne sert à rien. Le vent l'emportera, tout disparaîtra même. Le vent l'emportera. La caresse et la mitraille et cette plaie